Vemos tamén como o Concello de Boiro pasa unha vez máis de acometer este tipo de políticas, pasa unha vez máis da xente máis desfavorecida do noso Concello e non presenta a correspondente solicitude de subvención. Vemos como recentemente o Concello de Rianxo sí que fixo os deberes, a tramitación administrativa necesaria, e vemos como conseguiu unha subvención de 160.000 euros que beneficiará a aqueles rianxeiros que teñan menos recursos do noso Concello. Está ben, hai que evidentemente manter as infraestructuras que hai, pero hai que dotarse de infraestructuras que teñan un contido social, porque nós non queremos un Concello de obras e servicios, para iso non fan falta políticos, para iso con funcionarios chega de sobra, non queremos un plan para o Concello de Boiro, queremos un plan que precisamente resolva estes problemas que hai en Boiro, como están facendo outros concellos, e entendemos que esta forma de gobernar, esta forma de improvisar, esta forma de ir única e exclusivamente a anécdota e non facer unha planificación está desfavorecendo aos veciños de Boiro e comparativamente con outros concellos estamos quedando atrás, como se pode ver en este caso. Por outra banda, Boiro Novo tamén se referiu a 2 acordos plenarios aprobados por unanimidade hai 2 anos, que buscaban a rehabilitación integral da rúa principal e que a día de hoxe seguen no esquecemento, segundo eles pola incapacidade do equipo de goberno de xestionalos. Con moita tristura vemos, como podedes observar, que nos últimos días están salindo por parte da Xunta de Galicia pois subvencións e beneficios fiscais para aqueles propietarios que acometan actuacións de rehabilitación nesas zonas e volvemos o Concello de Boiro a estar excluído desas posibilidades de inversión no noso Concello. Unha mágoa que por parte do Concello non se aproveite esa oportunidade e que se deixen escapar miles e miles de euros e que non podan revertir no conxunto da poboación do Concello de Boiro.